foi unha conferencia sobre o pop de Rosalía, non? O Rosalía na música pop entendida en sentido amplo, non? Entendido máis no sentido de Andy Warhol que no sentido de Shakira. Básicamente voume referir a un dos meus ídolos grandes da nosa cultura, Manuel Antonio, cando dicía que eran a santa, o bardo e o rebelde. Santa porque non lle deixaban dicir algo máis fuerte, polo isto, que ainda se quería revirar máis. Evidentemente revirábase contra o mismo que se reviraron as miñas compañeiras, Pacho, nas súas intervencións, que é rebelarse contra esa imaxe intocable. As santas están mortas, as santas non viven. Quen vive é con quen podes dialogar, a quen podes poñer do dereito e do revés. E precisamente eu creo que diso era do que se queixaba Manuel Antonio, porque evidentemente seguimos a obra, que é unha cousa que tamén coincidindo con elas demasiado poucas veces se fai, ler directamente a Rosalía, pois vemos que no famoso poema que Anxo é especialista en recitar, definitivamente está na parte da costureira e non da parte da santa, miña santiña, miña santasa. Casualmente miña nai é costureira, ou foi costureira, antes de se xubilar. Eu de pequeno, para min, miña nai e Rosalía eran a mesma persoa. A parte parecíanse moito nas fotos, non é impresionante. Entón eu, cando lle explico así aos rapaces e as rapazas, novas, quen son os tres do Resurdimento, díxolles que son a popi, o heavy e o punky. A popi sería Rosalía, ese rollo popular, de poñer en valor a cultura popular, o heavy, o bardo, sería Pondal, con toda esa mitoloxía que se montou aí, é máis un heavy Manowar que un heavy Metallica. Sí, sería un pouco heavy. E pois o punky, que sería Curros, non? Máis punky que é, pero ainda non é a ninguén. Ninguén conseguiu chegar igual un pouco aí, non? A rebelarse con presupostos actuais nunha sociedade que estaba moito desacomodada. Entonces, ademais, penso que Curros fixo unha das primeiras cancións pop, que realmente funciona ainda como canción pop. Fixo, ademais, na idade de facer pop, que é con 17, 18 anos, en Madrid, é unha noite na ira do Trigo, non? Na súa versión era unha noite no xardín, pas que non hai xardíns, non? É como veraneo. Veraneo sempre me pareceu un castelanismo, flipei. Cando fui a diseñar a Real Academia, e mirei que estaba sentado. Veraneo, mira. Bueno, pues entonces, nada, a mí gustame facer historia do posible, rebelarme contra esa santificación, non? Un pouco, como se fose providencial, Dios mío, se non estirar Rosalía non existía nada, é verdad, non? Que tamén hai que ver como sería Galicia se non houbese Rosalía, non? Pero tamén hai que pensar, esta é a pregunta que preside a miña disertación, como sería o pop en Galicia se se basease en Rosalía, realmente, non? E non en Shakira. Shakira ten eses versos fantásticos que, por exemplo, entre a súa vastísima obra, podemos destacar aquel de Contigo mi vida, quiero vivir la vida. Lo que me queda de vida, quiero vivir contigo. Entonces, repite vida con vida 3 veces, ¿no? Los tipos tamén te pasan. Juanes. Y en la distancia te puedo ver cuando tus fotos me siento a ver. Y en mí recuerdo tus ojos. Ver. Cuando tus fotos me... O cuarto verso, reutilizo igual. Cuando tus fotos me siento a ver. Esta é a base do pop en Galicia, desfasadamente. Temos moitas outras exemplos, non? Pero tamén, dixo Andrés do Bardo. Andrés do Bardo, meu home, podía botar un pouco máis de Rosalía, non? Porque cando día aquilo de... Tiña que andar na miña vida que andaba tanto tempo que non é meu. Tiña que pasar a miña vida, non andaba tanto tempo que non é meu. Iso é de comentario de texto, non se sabe o que di ese home aí, non? Podía perfectamente botar mal, non? De textos de Rosalía. Eu quixera que deixaran de ser, o mellor colocaba ben os pronomes, non? Claro, temos despois a grandísima Ana Quiro tamén, non? É dicir,
decir, en vez de... Qué bonito sería Ana Quiro, por ejemplo, diciendo... Si o mar tivera barandas, iríate ver o Brasil. Pero o mar non ten barandas, meu amor, por onde ir? En vez de pelotas é un estado que non. Meu tío que é brasileiro vai dar pelotas onde salir, non? É a presencia que ten Brasil con a súa vastísima música e o seu pop absolutamente alucinante e autoxestionado, non? E autoproducido, é dicir, un país prácticamente non necesita importar prácticamente música, pois, bueno, nós no noso pop temos pelotas que un estado que non existe. Ben, nós pertenzo a unha plataforma poético-musical que se chama Os Labrejos, non? Dos tempos dos Spundis, no que estou con meu irmán García. Antes estaba con Silverio, non? Baterista tamén que fora de Xenreira, hoxe en día emigrado, non? Da emigración. Nós fechábamos os concertos, en vez de despedirnos do público, despedíamos do país e da vida de todo, non? Podía pasar calquera cousa despois do concerto, aos nosos organismos. Unha vez tocamos en Manselle, quero dicirvos que, bueno, acabamos o referido Silverio, acabou facendo un top de Xabril no monte, onde quedou a dormir, debaixo dunhas xestas. O García, que cambiou a orde de todos os grupos para poder tocar primeiro porque estaba mal da horxa, joder, en vez de concierto ata que escampe, que era o último grupo que tocaba, ás 3 da mañá, e eu dediqueime a facer as beiras a unha rapaz que me gustaba moito, literalmente, non? Bueno, entonces despedíamos da vida de todo con esta canción. Bueno, tamén hai que decir que houve moitas versións, non? Tamén, para ser xustos, boas. A letra non sabía. Estaría Xustiza pola man, non? Ese proto-escrache, non? A tipa vai o paso a montarles a Río Cristo, non? A protagonista, non? A xente se viu, a ver, está. Entón, esa canción, evidentemente, de apología do terrorismo feminista, non? Hai outras, concretamente en Aí ven o Maio, non? Tamén despois botarei unha. E está a de Amancio Prada, non? Amancio Prada, de Adiós Ríos, Adiós Fontes. Bueno, nós os Labrejos facemos unha versión un pouco distinta. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regalos pequenos, adiós vista por meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra onde eu criei, por miña que quero tanto viñas quebranteie, prados, ríos, arboledas, pinares que move o vento, pasariños piadores, trasiñan meu contento. Muiños castañares, noites claras de luar, campañas timbradoras da igresiña do lugar, amoriñas das silveiras que eu lle dá meu amor, camiños ante o millo, adiós para sempre, adiós. Hai vos quedades, hai vos quedades, hai vos quedades, hai vos quedades entre curas, frades e militares. Whoa, baby, I gotta go now. Oh, baby, I really gotta go now. Really gotta go now. Oh, I gotta go now. Oh, I gotta go now. Yeah, I gotta go now.
Galicia, ti non tes patria, ti vives no mundo soia. O mundo asemellase a Galicia, o universo asemellase ao mundo a Galicia.